Ben, como sabedes, estamos ás portas dun curso escolar que formalmente comeza mañá, incerto, preocupante. Creo que toda a comunidade educativa, o profesorado, o personal non docente, as familias, todo o mundo está, a sociedade en xeral, alerta e moi preocupada, e o normal sería que a preocupación fora exclusivamente por cuestións derivadas pois, da pandemia e cuestións sanitarias, non? Como en calquera outra actividade. Mas aquí a preocupación ten outra connotación diferente, non? E é que a preocupación ven derivada da propia actuación da Consellería de Educación. A Consellería de Educación, como sabedes, no mes de xullo, impuxo unilateralmente un protocolo que entraba en contradicción cun texto que previamente a propia Consellería de Educación asinara xunto ca Ministra de Educación e o Ministro de Sanidade e representantes de outras comunidades autónomas, onde se indicaba que a ratio recomendable era de 15 alumnos por aula e que como máximo tiña que ser de 20. E tamén se indicaba que o distanciamento físico como algo fundamental para prevenir o contagio nos centros educativos sería de 1,5 metros. Aquelo mostrouse como unha recomendación que o Goberno Autonómico Galego decidiu incumprir no seu protocolo. Dese distanciamento físico menor que o que indicaban tanto a ONS como o Ministerio de Sanidade e Educación, derivaba, e derivou, evidentemente, que a Consellería se negase a contratar máis profesorado e a reducir as ratios que actualmente ten previsto aplicar no inicio do curso. Sabedes tamén que o pasado día 27 houve un novo texto consensuado, asinado novamente polos mesmos protagonistas, entre eles a Consellería de Educación, e aí, non xa como unha recomendación, sino como unha medida, fálase do 1,5 metros de distanciamento físico en todo momento, tanto nas aulas como en calquera outra instalación dos centros educativos. A día de hoxe, o protocolo da Xunta segue exactamente igual que estaba. Non hai ningún tipo de comunicación por parte da Consellería de Educación indicando que teña pensado anular o protocolo naqueles aspectos que nos parecen a nós máis regresivos e, polo tanto, as 4 organizacións sindicais entendemos que, como medida de forza e de presión, temos que mobilizar o profesorado, o persoal non docente e o conxunto da comunidade educativa e, evidentemente, usar unha das armas que as organizacións sindicais temos para presionar aos gobernos e amosar o rexeitamento das súas medidas que é a convocatoria de folga. A convocatoria de folga está prevista para os días 10 e 16 de setembro. O día 10 sería para aquelas etapas educativas que inician a súa actividade lectiva ese día, infantil, primaria e educación especial, e o día 16 para o resto das etapas educativas, desde a ESO, a FP ou as ensinanzas de réxime especial. Entendemos que isto é unha segunda fase das mobilizacións que xa aceptamos no mes de xullo, que foron, ademais, como sabedes, multitudinarias na participación diante de San Caetano. Esas mobilizacións que agora vos dan tamén máis conta os compañeros delas, xa lle dou paso para non estender demasiado, evidentemente queremos que conten coa maior participación posible e o objetivo non é outro que obrigar o goberno galego a que asuma por fin as súas responsabilidades e non converta este principio de curso nunha auténtica temeridade como é o que se pode concluir do protocolo.